E continuo con xogos de PC que marcaron fitos históricos no seu estilo de xogo. Empezamos con xogos de tipo stealth ou sigilo. Como se nome indica, son xogos nos que tes que ir avanzando para completar unha misión de forma que pases desapercibido, que non che vexan, que non che escoiten, e tes que ir eliminando os inimigos normalmente de un en un, pouco a pouco, eliminando todas as evidencias e todo o rastro. Porque se che descobren, probablemente darán alarma, virán unha horde de inimigos de golpe hacia ti e acabarás morto. O peor, expulsados. O que se considera o precursor deste estilo é Saboteur, un xogo de 8 bits dunha compañía francesa, Durel, no que unha especie de ninja tiña que ir penetrando nunha base para conseguir roubar unhas cousas e detonar outras, etc. Non? Para PC houve un xogo que foi revolucionario no seu momento nos Estados Unidos que se chamaba Infiltrator, de 1996, que tiña dúas partes. Unha primeira na que tiñes que facer unha aproximación, unha incursión en helicóptero, tamén sen ser visto voando baixo, e unha segunda na que xa tiña lugar na base enemiga na que tiñes que conseguir certos obxectivos. Pero o que se considera o experimento moderno deste tipo de xogos apareceu en 1998 e foi o Metal Gear Solid. Considérase o paradigma deste tipo de xogos. E segundo foron aparecendo secuelas foi cambiando tamén o tipo de xogo, ainda dentro da categoría de sigilo, pero pasaron a ser primeiro un third person shooter e máis adiante un xogo de mundo aberto. Esta evolución dase en moitos xogos de moitos tipos distintos. Aquel mesmo ano, 1998, unha compañía madrileña chamada Pyros fixo un xogo chamado Comandos que podemos chamar de táctica en tempo real. Tuvo moitísimo éxito, xogábase moitísimo porque máis era novidoso e tiña unha mecánica de xogo que enganchaba. A vista era superior, non en picado, pero si superior, un escenario entre llenos que tiñas que ir combinando as habilidades dos distintos personaxes que tiñas, un boina verde, un espía, un conductor, un zapador, para facer misións baseadas, ambientadas na Segunda Guerra Mundial. Roubar cousas, escapar, matar alguén, sabotear algo, cumpría con todas as características deste tipo de xogos. Vas eliminando os inimigos pouco a pouco, vas borrando as evidencias, ocultando os cadáveres, tens que evitar facer ruido porque se che escoitan tamén dan alarma. E como deran alarma empezaban a aparecer nazis por todos lados ou ben o xogo se complicaba moitísimo ou ben xa che mataban. Ainda que, bueno, sí que había misións nas que ao final tiñas que facer unha explosións por todos lados ou reventar todo o posible ou xa coller un tanque e liarte a tiros, non? Ahora mismo, okidoki. Está hecho. No era difícil. Sí, terminado. Sabíamos que no fracasarían. Outra saga coñecida deste tipo foi o Tom Clancy's Splinter Cell, unha saga moi exitosa, era un stealth shooter en terceira persoa. Who is that? En 2007 publicouse o primeiro título de outra grande saga que é do Assassin's Creed, do que despois saíron moitísimos títulos e todos comparten algo similar. É unha especie de enfrontamento ancestral entre dúas organizacións confrontadas. Por un lado o Sindicato de Asasinos, por outro lado os Templarios, e consiste en unha especie de viaxe mental atrás no tempo no que tomas conciencia dun personaxe daquel momento e tiñes que conseguir certas misións que normalmente pasaban por asasinar a alguén. O mellor desta saga era a ambientación, que era a fantástica recreación de cidades antigas como Roma, Florencia, París, Xerusalén, cada unha na época na que se desenvolvía o xogo. Adoitaban ser xogos de mundo aberto que tiñan tamén moitos componentes de RPG, de xogo de rol. Pasamos agora precisamente a categoría de RPG, de xogos de rol, Role-Playing Games, e aquí temos que falar sen dúbida de Dragóns e Mazmorras, Dungeons and Dragons. O xogo de mesa que apareceu nos anos 80 foi xogadísimo no mundo inteiro. Can we please play D&D now? No. Del apareceron moitas historias, xogos
películas absolutamente de todo, un mundo e un universo moi amplo, moi vasto, e do que a súa primeira versión por ordenador foi en 1984 un xogo de texto no que basicamente simulaba o que podía ser todas as tiradas de dados, as matemáticas e os cálculos dunha partida de rol. Segundo foron avanzando os xogos e as tecnoloxías, os xogos de rol empezaron a dividirse en dous grandes grupos. Por un lado, os que iban en tempo real e outro lado os que iban por turnos ou por quendas. Algúns xogos apostaron máis pola estrategia pura, digamos, dos turnos e outros xogos apostaron máis pola dinámica e reflexos do xogador, é dicir, combinaron o role-playing coa acción. E digamos que este componente de rol foi aparecendo en moitos outros tipos de xogo, como xogos de acción-aventura, shooters, etc. É dicir, que ás veces definirse un xogo de tipo rol ou non é doado porque se combina con outras mecánicas de xogo. Pero basicamente o que o distingue dos demais, o que define a un xogo de rol, é a importancia de cada personaxe e de cada obxecto e das súas características, o dano, a durabilidade, o ataque, de como interacciona todo eso cos demais. É dicir, que no fondo hai uns cálculos complexos para as interaccións de cada obxecto co seu entorno. Quedoume super teórico. Dentro dos xogos de tipo rol, unha das sagas máis coñecidas, a do Baldur's Gate, que ademais está ambientada nun submundo, lagóns e mazmorras. Publicouse en 1998, a segunda parte no ano 2000, e caracterizábase por ser, como non podía ser de outra forma, vindo do Dungeons & Dragons, un xogo de rol moi puro, que inda que era en tempo real, no momento de tomar as decisións, o xogo pausabas, o cal permitía refinar a estrategia ao máximo, a pensar, a facer os cálculos que necesitabas, que pasa que iso perxudicaba, lóxicamente, a un multixogador, porque cando un xogador ten todo o tempo para pensar o mundo antes de facer unha acción, pode ser realmente aburrido para os demais xogadores. Por outra banda, este feito permite que os xogadores que non son hábiles co teclado, co rato ou comando podan chegar a desenvolver toda a estrategia. Outra saga coñecidísima, Final Fantasy. Esta saga tocou todos os estilos de xogo. Xogo de rol táctico, xogo de rol de acción, xogo de rol masivo en liña, carreiras, disparos en terceira persoa, loita e ata ritmo. O primeiro para PC foi o Final Fantasy VI de 1994 e a partir do Final Fantasy XI xa foron xogos masivos en liña que veremos despois esa categoría concreta. Seguimos co xogo de rol, pero neste caso de acción, é dicir, xa non vamos por quendas, xa non temos tempo para pensar, temos que tomar as decisións que nos afecten o noso personaxe, as nosas armas, que deixar, que nos quedamos, con que atacamos, que máis xe facemos no momento, sen tempo apenas para pensar. E son os xogos de action role playing, é dicir, xogos baseados en rol de acción. E que encontrámonos cun moi curioso que foi da saga The Elder Scrolls. O primeiro xogo, Arena, de 1994, non ia ser un xogo de rol. De feito, iba a ser unha arena, un sitio no que combaten personaxes. Pero foronse desenvolvendo misións secundarias que ao final acabaron fagocitando o xogo completo. Ese era o motivo principal do xogo. E ademais, sentou as bases da maioría do que vou despois. O mundo reaccionaba o día e a noite, de día as tendas están abertas, de noite saían os monstruos. Tamén era un mundo que se xeraba de forma aleatoria, cada aventura era un mundo diferente. E foi un xogo que saiu así de forma discreta nunha compañía descoñecida que se chamaba Bethesda, que foise coñecendo polo boca a boca dunha persoa a outra. Esa compañía Bethesda foi merlando pouco a pouco, fai un par de meses foi vendida nada máis e nada menos que Xbox por unha porrada de millóns de dólares que batiron todos os récords de venda dunha compañía de videoxogos. Pero de todas as secuelas de The Elder Scrolls, sen dúbida, a máis coñecida e considerando os mellores xogos de todos os tempos é o Elder Scrolls V, Skyrim. Saiu en 2011 e considerase o máis puro xogo de rol de acción. É casi perfecto, por dicirlo así.
Dentro dos xogos de rol hai un subxénero que se chama Dungeon Crawler ou exploración de mazmorras, do que o primeiro expoñente foi o Ultima, do Ultima 1 de 1981, o Ultima 9 de 1999. Estableceron este xénero de exploras un labirinto plagado de monstruos e tesouros, e pois sacaron varios Ultima baseados noutros estilos de xogo, como Ultima Online, de multixogador masivo, o Lord of Ultima, que é de estrategia en tempo real multixogador masivo, e o Ultima Forever, que é de xogo de rol de acción. Falando dos Dungeon Crawlers, chegamos a outro dos grandes títulos que foi o Diablo, un xogo mítico no que as mazmorras eran xeradas de forma aleatoria, que podíase considerar un Dungeon Crawler, pero tamén era o máximo exponente do hack and slash, é dicir, avanza e leña a todo o que se che pone por diante, executando as hordas de inimigos que se che metan por diante, con ataques moi poderosos, magias moi poderosas, que están pensadas para eliminar moitos inimigos ao xunto. Now you will join him in hell. No caso de Diablo, isto combinábase con elementos de rol, e máis con armaduras, efectos e elementos que visualmente cambiaron o personaje. Isto exponenciouse no Diablo 2, tamén no Diablo 3, no que ademais podías empezar a intercambiar, xogar con outros xogadores, a que teña armaduras máis bonitas. Teño que mencionar tamén, porque foi outro dos grandes xogos de rol de mesa coñecidos, a Vampire the Masquerade Redemption do ano 2000 ou Vampire the Masquerade Bloodlines. E mencionos por iso, porque foron outro dos xogos de mesa de rol máis coñecidos do xogo, tamén tiveron a súa versión para To the abyss with outra saga que hai que mencionar, The Witcher, xa dan nas novelas do mismo nome. E con isto chegamos a un dos xogos máis extraños da historia dos videoxogos, o Dark Souls. Okay, so this is Dark Souls. Well, apparently you're really hard. Yeah, we'll see about that. Oh, my first victim. Prepare to die. Ah! No! Saiu en 2011, é un xogo único en moitos aspectos. Considérase lóxicamente un dos mellores xogos da historia e coñecidísimo pola súa dificultade infernal. Unha dificultade que radica a pesar de ser considerado un xogo de rol, ten unha mecánica de combate moi precisa, que ademais require unha habilidade do xogador casi perfecta. Eu este xogo compreino porque tiene moita fama, e compreino para xogar ocasionalmente, relaxarme, partidas casuais, pero non vale para xogar con calma, con tranquilidade, defentando. Eu agora mesmo non me vexo capaz. Intenteino, como ver vídeos de YouTube parece facilísimo, pero ao de enfrentarme a él, eu non me vexo capacitado. Non me vexo capacitado para este tipo de leve. Acabei con pelos, chorei, é dicir, calquera cousa, menos relaxarme con partidas casuais, que é o que quería. Dark Souls é unha maravilla. Jodido, E por último, para ilustrar esta mestura que os xogos baseados en rol poden facer con outros estilos, vou só mencionar algúns xogos son RPGs e shooters, é dicir, xogos de rol de disparos. Aí podemos meter o Resident Evil 4, e o Fallout 3. Os Fallout anteriores eran por quendas, no mismo escenario apocalíptico, pero considerase un shooter. E chegamos aos xogos baseados en rol, masivos, multixogador, en liña. MMORPG, que é a súa característica que hai moitísimos xogadores xogando ao mesmo tempo nun mundo aberto moi grande. Lóxicamente con elementos de RPG.
O xogo que acuñou este término de MMORPG foi o Ultima Online. Dous anos despois apareceu o EverQuest, que foi un exitazo sen precedentes que ademais influenciou absolutamente todo o que veu despois. Greetings. Vou destacar tamén o Ragnarok Online, que en 2002 foi un xogo que arrasou en Corea. Corea empezaba a despuntar como referencia para os videoxogos e para os eventos baseados en videoxogos e para os eSports e competicións deportivas. E o Ragnarok, que tiña unha estética manga moi chula, moi bonita, arrasou ali. Non foi tan coñecido aquí, pero bueno, recordo telo visto por xogar un pouco. E chega 2004 e chegamos a un dos momentos míticos na historia dos videoxogos, porque aparece o World of Warcraft, un xogo que chegou a ser o xogo máis xogado no mundo, nada máis e nada menos que 10 millóns de persoas en 2009. O mellor, posiblemente non fora o mellor xogo deste estilo de MMORPG. O que pasa é que aproveitou a franquicia do Warcraft, que xa tiña unha base de xogadores de PC, hard gamers de PC, que lle deron moita fama ao xogo, a historia, os personaxes, e que eso serviu para atraer novos xogadores e convertirse no que era. A parte era doado de xogar. Hai xogos que son moi complicados, que o World of Warcraft o que tiña era, desde logo, que era bastante sinxelo comparado con algúns outros que había, non? Entón, isto chamou a moito novo xogador a xogar, e tamén co tempo foi espantando a xogadores de vello que se pasaron a outros xogos do outro estilo. Isto pasa sempre que un xogo, unha película ten moitísimo éxito, que segundo vai pasando o tempo van modificando cousas para adaptarse aos novos xogadores ou aos novos tempos. Digamos que os fans máis vellos, máis acérrimos, empezan a decir que isto xa non é o que era, perdeu a pureza, perdeu a súa esencia, perdeu o que era. A mí recordome moito o que pasa con Star Wars respecto á primeira triloxía, esta última, non? Pero bueno, o Warcraft era bonito, era doado de xogar, era asequible a calquera persoa, se o que de calquera persoa. E iso que tiña algo curioso, que era que tiñas que pagar para xogar. Non comprar o xogo, iso tamén. Tienes que comprar o xogo e ademais despois pagar cada mes unha suscripción para poder xogar. Daquela ainda non existían as microtransaccións, as compras con dinheiro real dentro do xogo. Por iso sorprende un pouco que isto de pagar por xogar cada mes funcionou. Xa digo, foi o xogo máis xogado durante moito tempo a nivel mundial. E por contar algunha anécdota curiosa, houve unha vez un erro no xogo que fixo que unha enfermidade que debía afectar aos personaxes que estaban dentro dunha mazmorra concreta saíse ao mundo exterior e se empezase a propagar polo mundo. E isto fixo que os distintos xogadores reaccionasen de distintas formas. Algúns dedicáronse a espallar a enfermedade, outros dedicábanse a curala ou ben de forma gratuita ou ben cobrando, é dicir, montaron un negocio a partir dela. Outros agruparonse en zonas libres da enfermidade, en povos ou aldeas ou fortificacións, e calquera que se intentase chegar a eles o liquidaban. É dicir, foi un caso de pandemia no contexto dun videoxogo, pero que se estudiou por expertos no tema como un pouco a reacción que podría ter a poboación ante unha pandemia ou unha cousa parecida. Estamos en 2021, en 2020 pasaron cosas parecidas. Sempre se di que a realidade supera a ficción, e neste caso un pouco tamén o foi, porque as reaccións que houve, non hasta o punto de matar a quen se chegue, pero bueno,
Se algún pudera, ten que facer. Bueno, non deixa de ser curiosa esta anécdota que unha pandemia, primeira simulación de pandemia en tempos modernos, a nivel, neste caso, dun mundo virtual, pero, bueno, serve para estudiar o comportamento humano. Pois nada, Warcraft aí o segue, expandindo o seu universo, o seu lore, e a día de hoxe xa non ten tantos xogadores, pero ainda seguen a sacar expansións cada certo tempo e a xente ainda segue pagando para xogar. Co cal, algo debe estar funcionando. Aparte de todo o merchandising, por suposto, sacaron unha película e van facer máis, pero foi tan mala que... E comentábamos que había outros xogos que se podían considerar mellores, pero que non tuveron tanto éxito. Un deles foi, probablemente, o Guild Wars. Non tivo tanto éxito entre o público xeral, pero sí que foi un xogo con moi boa crítica entre os xogadores, digamos, máis especializados, e que ademais non tiña suscripción mensual, todo considerado gratuito. E hai moitas opinións de que é mellor xogo que o Warcraft. Yes! Suck on that, Dark Souls! You're not that hard! I am that good! I'm the best in the world! Yeah! Welcome to Dark Souls. What the